afiliación magnífica que temos estes simpatizantes que estuvieron traballando con nós días e noites completamente, facendo un esforzo espectacular, transmitindo a nosa mensaxe, con nuestro pequeno orzamento conseguimos chegar como calquera outra veciñanza. Eso só foi gracias á forza da afiliación e de todos os nosos simpatizantes que se esforzaron moitísimo. Dende aí, un recordo moi especial para todos os loitadores que levan moitos anos aquí con nós esforzándose. Para eles é precisamente este grande éxito de Esquerda Unida. Para todos estes que levan tantos anos esperando porque Esquerda Unida tuviese presencia no Concello, o conseguimos. Non vamos a defraudar a veciñanza e a cidadanía, vamos a facer de correa de transmisión deles, porque nós defendemos a participación cidadá, unha democracia participativa, xa que logo unha democracia real pola que nós creemos, e faremos unha misión importante que é facer de correa de transmisión de todos os vecinos e as veciñas, transmitindo propostas e mocións que levaremos ao Concello a través das asambleas de barrio que seguiremos desenvolvendo ao longo destes 4 anos. Isto non fixo máis que empezar. Xa vos anticipo que de aquí a 4 anos tedes un novo alcalde e va a ser de Esquerda Unida.